debemos comezar o seu xuizo. O tribunal é competente na materia e ten un alto sentido da responsabilidade e da xustiza. En primeiro lugar, falarán os fiscais acusadores, señores Alejandro García García e Lucía Gil Fernández. Eles son os encargados de dar lectura a todas e cada unha das súas culpas, e o público repetirá despois de cada unha: "Sí, sí, é un lambón". Teñen a palabra os señores fiscais. Dite esa culpa, entroido, de que haxa tantos ladróns. Roubamos nosos cartos e quedamos en calzóns. ¡Sí, sí, tenes un lambón! É culpa túa, barbeiro, de que non teñamos un peso. Veño a pagar facturas, quedamos con lombo teso. ¡Sí, sí, tenes un lambón! Pola túa culpa, entroido, o señor Urdangarín ensinoulle a infanta a falar chino mandarín. ¡Sí, sí, tenes un lambón! Culpamos a ti, lambón, pola crise vai lo paro. Tranquilos, nos di Rajoy, todo estaba llorando. ¡Sí, sí, tenes un lambón! Pola túa culpa, lambón, sen porco monteporreiro, non hai cartos nas arcas dos políticos chouriceiros. ¡Sí, sí, tenes un lambón! É culpa túa, entroido, de ter tan pouco recreo. Con tantas horas estudando, imos morrer do mareo. ¡Sí, sí, tenes un lambón! Culpámoste a ti, entroido, os bocates valen un bastón. Cando os queremos mercar, temos que vender un riñón. ¡Sí, sí, tenes un lambón! Dite esa culpa, entroido, de que haxa temporal. Non seguimos ao recreo e nos pasámolo fatal. ¡Sí, sí, tenes un lambón! Pola súa culpa, lambón, estou cheo de tristura ao ver o noso patio atigado de basura. ¡Sí, sí, tenes un lambón! Pola túa culpa, entroido, xa non estamos tan ledos, perdemos as ilusións, non hai excursión en sexto. ¡Sí, sí, tenes un lambón! Culpámoste a ti, entroido, do noso colesterol, de tanto como comemos engordamos un montón. Tente esa culpa, bailá, deste pequeno salón. Estamos tan apretados, vai nos dar un sofocón. ¡Sí, sí, tenes un lambón! Logo de realizado o xuízo a este lambón e despois de deliberar durante 3 días e 3 noites, este digno tribunal xa ten o veredicto. Declaramos a este pailán culpable de todos os delitos e falcatruadas e condenámolo a morrer na fogueira. Pero antes, os abogados defensores Llurena e Giuliani van ler o seu testamento. Procedan. Deixo a profe Beatriz unha coroa de emperatriz. Para a nosa directora, un reloxo que marque a hora. Deixo a profe Olga cartéis para unha folga. Deixo a profe Paula a mellor aula. Para a profe Geli, unha divertida peli. Para a profe José Luis, un achís. Deixo a profe Fina unha foto divina. Deixo a profe Alicia un mapa de Galicia. Deixo a profe Manola o son dunha caracola. E para a profe Yolanda, un viaxe a Irlanda. Que chorra! E para a profe Felipe, un agasallo sorpresa, para que flipe. Deixo a de primeiro un anaquiño de sol no mes de febreiro. E para as de segundo, un avión supersónico que dé a volta ao mundo. Deixos de terceiro, os meus mellores desexos metidos nun floreiro. Deixos de cuarto para que se divirtan un pequeno lagarto.
E para os de quinto, con moitos trases para ser distintos. 10 horas de sexto para ir ao instituto o meu último concerto. 10 horas profesores para lucir un bo tipo unha dúcia de bañadores. 10 horas rematar e para todo Marcos da Portela unha noite clara con miles de estrelas.